Xornada festiva onte no Pazo de Tor, e é que a ocasión ben o merecía. Dúcias de persoas participaron nas actividades celebradas durante todo o día para conmemorar o 10º aniversario do Museo Provincial que alberga. Un día de celebración ao que tamén se sumou o presidente da Deputación, deputados e alcaldes da provincia. Campos lembrou a última propietaria do Pazo que dou estas instalacións, hoxe un referente da cultura na nosa provincia. A senhoridade doña María de la Paz fixo posible que o Pazo de Tor sexa hoxe un referente na divulgación cultural da nosa provincia. Durante os últimos 10 anos, estas instalacións acolleron numerosas actividades e albergaron importantes coleccións, que xunto coa beleza do propio edificio, converteron a este Pazo nun dos museos máis importantes de Lugo. É un museo etnográfico, eu diría que de luxo, que mostra ao visitante a vida señorial que había en Galicia polo século XVIII. E como todos os días non se cumpre 10 anos, o presidente provincial descubriu unha placa conmemorativa na entrada do Palacio que a partir de agora dará ben vida ao visitante a este museo emblema cultural da Ribeira Sacra. O Museo Etnográfico de Tor xa forma parte dos atractivos da Ribeira Sacra. Un territorio do sur da provincia de Lugo, dotado dunha orografía certamente moi bonita, dunha paisaxe impresionante, que pon en valor a viticultura heroica e que recupera a cultura do viño de calidade, e cunha riqueza do románico das máis importantes de Europa. Tamén houbo agradecementos ao persoal. Non podía rematar esta intervención sen agradecer a todos os colectivos e traballadores da Rede Museística Provincial o intenso traballo que levaron a cabo neste Pazo nos últimos 10 anos. E como colofón, as autoridades desfrutaron da música do pianista Lucas Pérez. O Pazo de Tor é un dos 4 museos da Rede Museística Provincial.